E así comeza a miña rutina diaria. A miña alarma sona ás 7 da mañá. He de confesar que non son unha persoa que madruga moito, pero temos que prepararnos para poder ir á clase. Despois de estar na cama asimilando que teño que levantarme para poder marchar á clase, escollo a miña roupa e voume cara ao baño. No baño estou co teléfono sempre, xa que mentres que me lavo os dentes, recibo as chamadas, e-mails e todos os mensaxes dos meus seleccionadores, amigos ou familia. Non desayuno xa que realizo un ayuno intermitente, así que só me falta vestirme, preparar a miña mochila e partir cara ao colexio. Despois dunha mañá bastante longa, volto a casa coa compañía dos meus amigos. Ao chegar, como moi rápido, en media horiña. O porqué de comer tan rápido é moi sinxelo, xa que teño que ir cara ao pabellón canto antes. Chámolle a miña segunda casa, xa que paso entre 3, 4 e 5 horas diarias. Este é o meu vestuario. Preséntovos o meu vestuario. É un lugar moi importante para min, xa que aquí comezou todo. Aquí penso, choro, reláxome e, sobre todo, cámbiome para antes de ir a entrenar. Para un deportista, os momentos antes de entrenar son moi importantes, xa que precisas de moita concentración e rapidez para quitarse os cordóns. No meu caso, non é así. E aquí comeza o meu proceso de concentración e esforzo. Así que, só queda quitarse a mascarela, coller as nosas cousas e coller moita enerxía para realizar os primeiros exercicios marcados na nosa pizarra. Antes de comezar a realizar os exercicios, fago un pouquiño de cardio, que di un pouquiño de 20 minutos. E a continuación, comezo cos meus exercicios de pesas. Despois de todas as pesas que dura entre unha hora e unha hora e media, fago exercicios de técnica. Realizo todos estes exercicios controlada por un profesional, o meu preparador físico ou entrenador. Despois de facer unha hora ou unha hora e media de pista, o que facemos é estirar, xa que o noso corpo sométese a unha carga moi grande. Estirar é a miña parte favorita, xa que é o momento de respirar e deixar de pensar no deporte. Unha vez rematado o noso entreno, poñemos a mascarela e con esta cara de cansada partimos cara á casa. Despois dun entreno moi duro. Despois de deixar todas as cousas na entrada, comezo a facer a miña cena. Mentras que se fai, voume cara ao baño para poder ducharme. Mentras que a cena termínase de facer, o que eu fago é desvestirme e vou cara á ducha. A hora da cena, mentras que como, podo estudiar, podo ver vídeos en YouTube ou simplemente podo concentrarme só na miña comida, xa que é un momentiño de relax que teño eu para disfrutar. Mentres que me lavo os dentes, penso moito no día, como me foi, o que fixen e todas estas cousas. E para por fin rematar o meu día, desfago a miña cama, apago a miña luz e a dormir. A continuación, vouvos deixar un pequeno resumo do que é estar na selección española, xa que teño que viaxar todos os fins de semana a Madrid para realizar todo o que fago. Cada xoves viaxo cara a Madrid para poder estar convocada coa selección española. Trátase de madrugar moito, de levar unha constancia, unha organización e, sobre todo, unha concentración específica. Espero que vos guste a miña rutina diaria.